Bos días, lectoras e lectores de Atlántico. Hoxe temos connosco a Patricia Sánchez, comunicadora e poeta. Moitísimas gracias, Patri, por estar connosco. Grazas, Jorge, por este convite, que veño moi contenta por ser ti e tamén Atlántico Diario quen me convide. Moitas gracias. Ves de publicar Trazo Dobre, obra poética. Por que decides profundizar, ademais, imos desgranar máis tarde un pouquiño o contido do poemario, pero por que decides centrarte neste eido tan familiar que nos traslada Trazo Dobre? A decisión de traballar neste tema, a verdade é que me foi un pouco dada, porque eu considero que ás veces non somos nós quen elixe as nosas obsesións ou as cousas que nos chaman a atención, senón que é algo que nos ven dado e temos que atopar como dar resposta a eso que nos ocupa a mente, non? Entón, a idea xurdiu un pouco cando eu tiven os meus fillos, pois, hai xa 9 anos, que eu empecei, pois, como a maioría das nais, a intentar investigar, como vou facelo eu, entón colles os libros de crianza, as maternidades, Carlos González, todo ese tipo de literatura, pero eu achaba que a linguaxe que eu precisaba non só estaba nestes libros, senón que precisaba de ir á literatura, que para min sempre foi unha fonte de coñecemento moi importante, de coñecemento do mundo e propio. E máis en concreto a poesía, que era para min un xenro que sempre estaba lindo. Entón, empecé un pouco esa procura, ese labor de pesquisa a través da poesía, agora teño esta responsabilidade, imos a mirar ao futuro, pero para mirar ao futuro eu teño que mirar ao pasado. Eu digo que cando fun nai foi unha forma de volver a vivir a miña vida, de volver a mirar para atrás, e mirar para atrás era mirar para a miña familia. Esa foi a orixe de Trazo Dobre. Podemos decir que case na vida deixamos, entre comas, deixamos de ser fillos para ser pais, pero nese intre, efectivamente, claro, é inevitable ter eses recordos da infancia, que creo que están mesturados no poemario entre os recordos da infancia e tamén na xestión propia da maternidade. Bebes moito de anécdotas ou algunhas son ficcionadas, digamos, que tamén inventas para os poemas. Que prefires? Hai unha mestura. A estructura un pouco do libro é bastante narrativa. Primeiro hai algunhas lembranzas e anécdotas da miña propia infancia. Despois xa metémonos evidentemente na idade adulta, pero sempre a través dese pouso que é a memoria, que é a que conforma e a que está sempre presente na vida adulta, e despois sempre ollando de cara ao futuro. Para iso, pois, hai anécdotas persoais, pero tamén hai un pouco de imaginación, tamén hai un pouco de literatura, tamén hai ficción, tamén hai lecturas coas que converso de autoras e de autores, despois hai ese coidado pola linguaxe que fai que sea unha obra literaria e que non sexa unha autobiografía como tal. Claro. Non és unha poeta nova, xa levas máis publicado. Non sei se tamén hai unha evolución no estilo, non só no contido, senón tamén no estilo, se adaptas precisamente a forma de escribir a propia necesidade que reflicte o peso do poema. Bueno, este é o primeiro libro que sae soa nunha editorial como Galaxia. Antes tiven algún poemario en edición non venial, en libros de diferentes autores. É verdade que ata este libro pois tiña outras obsesión, outras teimas que iba traballando, cunha linguaxe quizáis menos depurada. Neste libro eu traballei cun proxecto de acompañamento con Dores Tembrás, que é unha poeta moi recoñecida,
A forma de traballar era que eu ia escribindo un pouco os poemas e ela iba un pouco pois dicíndome a súa visión, as observacións. Unha das cousas por las que eu tamén escollín a Dolores Tembrás ela porque ela ten unha forma de traballar moi depurada. E gustábame moito traballar en cada palabra, encontrar ese ton que non sexa nen demasiado oculto ou intelectual, nen tampouco vulgar. Entón, ese traballo creo que tan profundo na linguaxe, creo que é o primeiro libro, o primeiro poemario que teño así. Comezas o libro, dedicándolle a tus pais, que penso que entra en colisión directa contigo o libro, pero tamén con a cita da novel Szymborska. Que autoras ou autores teñen influído na poesía de Patricia Sánchez? O libro é unha homenaxe, sempre digo, á miña familia, en primeiro lugar aos meus pais, porque cando xa estamos na idade adulta, pois decatámonos, miramos ao noso redor, e a sociedade na que vimos, pois eu só teño palabras de agradecimento por ter nacido na familia que nací, unha familia normal, pero con moito amor, que é o primeiro. Entón, eso para min era pois unha parte fundamental, unha forma de devolver esa débeda que eu tiña. E despois tamén unha débeda con todas as autoras que me preceden, que moitas van desfiando polo libro. Temos a Szymborska, que para min é unha referente fundamental en como emprega esa linguaxe sempre fuxindo do que está lonxe das condicións humanas. Ela dicía que ela tiña que escribir como se alguén estivese detrás dela ríndose, non? Como dicindo, ti non falas así, entón non veñas a escribir así. Esa imaxe de Szymborska sempre a teño moi presente no xeito de escribir. E tamén hai outras autoras moi importantes para mí, a propia Dolores Tembrás, que mencionei, pero tamén, por exemplo, en lingua castelá, Sara Herrera Peralta, que é unha autora que me acompaña moito, e moitísimas da lingua galega, non? Está Eva Veiga, e tamén teño moitísimo respeto e admiración por Chus Pato, por Yolanda Costaña, Olga Novo, de Vigo, Silvia Penas, Elvira Ribeiro, María do Carme Krukenberg. Creo que hai moitísimas autoras que de algún xeito eu quixen homenaxear neste libro. Falábamos antes de entrar no set precisamente deste peso tan importante que teñen as poetas galegas nas nosas letras. Sí, eu dicía que eu estaba agora falando cunha compañeira túa, non, desto dos galegos que viaxamos polo mundo e marchamos, pero que se podemos gustamos de volver. Para min, despois de estar moitos anos fora de Galicia, a forma de recoñecer Galicia e de volver a conectar, non, con este sitio, e a súa identidade foi a través das poéticas e a través das poetas que temos, que ademais están sendo recoñecidas ao nivel de Estado con premios nacionais, e aínda que non tiveran, non? Creo que ás veces o estar un pouco á marxe desa centralidade onde todo sucede, pois estamos máis achegados á vida diaria e normal das persoas, e sentímonos un pouco máis libres e máis ceibes para facer quizáis unha literatura máis ousada. Non sei se por agora estás descansando ou sigues escribindo poesía. Pois a verdade é que isto foi o último que escribín de poesía.
Agora estou traballando empezando a traballar noutros eidos. Pero, pois, por exemplo, no tema da literatura infantil, teño un pouco un proxecto que estou comezando coa miña filla, que non sei, ás veces un empeza e despois non sabe que va a pasar, onde pode chegar. Sí, polo de agora, creo que, como che dicía, eu nunca fui a persoa de buscar os libros, senón que os libros buscaronme a min, non? Entón, agora o meu corazón está en escribir outra cousa que non é poesía, tamén está ben, iremos vindo a onde me leva a vida. Tes pensado facer algunha lectura en público ou algunha firma de libros, algún proxecto relacionado co libro? Sí. O mércores, este mércores vou estar na Casa do Libro, en Vigo, a 7:30, presentando o libro en Vigo, que para min, pois, levo 18 anos vivindo nesta cidade, así que é importante, teño todas as miñas amizades da vida adulta. Despois, o 9 de abril, estarei na Libraría Paz, en Pontevedra. E despois, seguramente en maio e xuño, pois Betanzos e Coruña son as próximas datas, sí, que teño previstas. E agora non sei se podo poñerte un apreto, se elexerías un poema para lelo agora, o teu favorito do libro. Bueno, non sei se o favorito, pero vou ler un que creo que ben, despois da conversa que acabamos de ter, creo que é un que reflicte o contido, sí, ¿no? que vai en liña co que falamos agora. Pois adiante, a cámara toda túa. Vale, graciñas, Jorge. Naquelas mañás, moita herba ficaba cuberta pola xeada. Trataba de escribir nos cristais do R5 e ao pouco esvaecía o trazo da súa man. A nai tentaba arrincar o motor para leválas á escola, unha e outra vez, unha e outra vez. Ese non ceder ao frío, faille aínda tentar a escribir na procura da herba. Patricia, moitísimas gracias por estar hoxe connosco. No, a vos, de verdade. Graciñas, Jorge.